A nova Corporación Pontevedresa repartirá 12 dedicacións exclusivas entre os seus concelleiros. A proposta foi aprobada hoxe por unanimidade por BNG, PP e PSDG. Obviamente, o actual equipo de goberno terá todos os membros, menos os que non... o alcalde máis 6, porque tanto Mosquera como Raimundo están jubilados e, por lo tanto, cobrarían por asistencia. Partido Popular teña 3 dedicacións exclusivas e 2 persoas de confianza, e no caso do Partido Socialista 2 dedicacións exclusivas e as 2 persoas de confianza que tiña hasta agora. Este reparto podería mudarse e froitificarán as negociacións entre BNG e PSDG para formar goberno. Ademais, crearase unha praza técnica para xestionar os fondos europeos. Ahora mismo hai un volumen de traballo na xestión dos fondos europeos de Next Generation, os EDUSI, os que sea, que nos necesitamos unha persona que leve esa tramitación. Os plenos manteránse os penúltimos luns de cada mes ás 11 da mañá. As comisións informativas mudarán a composición e pasarán a estar formadas por 4 representantes do PP, 3 do BNG e 2 do PSOE. En canto ás achegas económicas, seguirán a ser de 2.700 euros por grupo, contía que hai que sumar 300 euros por concelleiro. As asistencias a plenos serán retribuídas con 300 euros. Nas xuntas de goberno, o presidente recibirá 300, mentres que o resto 200 euros. Nas comisións informativas serán 200 para quen ocupe a presidencia e 180 para o resto de integrantes. Os concelleiros que teñan dedicación exclusiva non cobrarán estas dietas. Todos os membros que teñan dedicación exclusiva, parcial ou total, non cobran asistencia nin a pleno, nin a comisión, nin a xunta de goberno, vale? Eso foi así sempre, e obviamente as dedicacións exclusivas se poden partir en 2 medias dedicacións, que xa o fixemos tamén históricamente, non? O pleno de organización celebrarase o vindeiro luns 26 de xuño ás 12 do mediodía, unha sesión que se aproveitará tamén para celebrar o sorteo para as mesas electorais dos comicios do 23 de xullo.